Ola, neste mundo complexo no que vivimos hoxe, chama-me a atención a prostitución das palabras. Por exemplo, a palabra liberdade atópase hoxe presa, atópase limitada, que é un principio incompatible con liberdade, a limitación. E atópase limitada porque as persoas que precisamente se encargan de luitar contra a liberdade dos outros son os que, no nome desa liberdade, toman decisións. Como, por exemplo, a palabra popular, que é unha palabra que ven do povo, que ven das masas populares e, portanto, dos pobres, que a utilizan as organizacións dos poderosos, dos ricos, dos podentes, para oprimir a maioría, para darlle ventaxas ou para manter os privilexios dos poderosos, dos ricos, dos podentes, dos que ten. Así vemos nos discursos políticos, de máis en máis, a utilización de palabras que son propiedade da xente, propiedade do ser humano, e que están sendo acubilladas, están sendo limitadas nun espacio donde esas palabras xa non din nada máis. Entón eu penso que hai que apropiarse desas palabras. E hoxe podemos nos apropiar de varias palabras. A primeira, liberdade. A segunda, felicidade. E a terceira, ter. O ter. E vemos que hai unha incompatibilidade enorme entre esses tres conceptos. Para poderlo ilustrar, non podemos pasar sin referirnos ao filósofo Diógenes. Diógenes, chamábanlle Diógenes o can, porque vivía como un verdadeiro can. Tiña un barril metido aí nun bocoi, e aí dormía, e aí vivía sin ter nada. Incluso, por veces, a súa túnica lle prestaba a outro que estaba desnudo, que tiña frío, porque decía, faiche máis falta a ti que a min, porque eu se teño o barril. Hai moito de lenda sempre no que se di dos filósofos griegos, é verdade. Pero eso sí, a súa filosofía e o que eles representan, pois é o que realmente conta hoxe, como, por exemplo, persoeiros bíblicos, etc., que puderon non existir, pero que marcaron un camiño. Entonces, dice de Diógenes que, como era un filósofo importante e vivía moitas veces de dar clases de filosofía a fillos dos ricos, e por eso daban un plato de lentillas, que era a comida preferida do povo, dos pobres, en Atenas, nesa época. Entón, dicen que invitaban ás veces a festas e a debates para ilustrarse. E un día, un noble invitou a Diógenes ao seu paso e estaba todo impecable, todo limpiño, pulido, perfecto. Entón, o propietario, conocendo a Diógenes e a súa maneira de modales un pouco contrarios a esa fineza da clase poderosa, o home avisou-no e dixo-lhe, mira, non me chuspas no chan, por favor. Non me chuspas porque ti tes a costumbre de chuspir en calquera lado e isto está moi limpo e se me chuspas, pois, é moi desagradable. Entón, Diógenes mirou-no e dixo, está moi ben, e chuspiu-lle na cara. O outro, cabreado, dixo, home, porque me chuspas na cara, invito-te aquí á miña casa, douche de comer, trato-te como un rei, e tivese chuspas na cara. E a resposta de Diógenes foi, mira, como estaba todo tan limpiño, o único sitio porco e sucio que atopei para chuspir foi a túa cara. Noutra ocasión, parece ser que Alexandre, o emperador Alexandre, que era o home máis poderoso do mundo naquele momento, veu-no visitar
e veu co seu séquito, en riba do seu cabalo, coas súas armaduras, e parou-se, buscou-no, porque ele non se desplazou, a chamada non atendiu, a chamada de Alexandre, e Alexandre parou-se así diante dele, e ele estaba tomando sol ali deitado ao lado do seu barril, e dixo-lhe: mira, eu vou-te dar o que ti queiras, pero eu preciso de ti no meu séquito, na minha corte, preciso de um filósofo como a ti. Então, se vês comigo, tu podes me pedir aquilo que queiras, que eu, sendo o homem mais poderoso do mundo, consigo-te. Então Diógenes mirou-no e disse-lhe: seguro que me podes conseguir tudo aquilo que eu preciso, que eu queira? Sim, prometido. Então Diógenes disse-lhe: pois mira, aparta-te um pouco que me estás quitando o sol, está-me dando sombra. Alessandro, evidentemente, non habituado á falta de respeto, pois, como tiña costumbre, botou a man á espada. Pero reflexionou nun momento e deixou a espada onde estaba, enveinona ben, e mirando o seu séquito, que todo o mundo quedou estranhado que non lle cortara a cabeza naquele momento, dixo: se eu non fora Alexandre, gustaríame ser Diógenes. E Diógenes dixo: pois eu tamén, non sendo Alexandre, gustaríame ser Diógenes. Pois moi ben, con isto podemos determinar que a riqueza, o poder, o ter, é incompatible ca liberdade. E iso podemos nos ilustrar non na filosofía, senón nos nosos veciños, na xente que está de redor de vós e de nós. E vemos os que son poderosos, os que ten moitas pertenencias, se é porque as heredaron ou se é porque as adquiriron con boas ou malas artes. En general, cando se adquieren moitas posesións, moitas riquezas, é con malas artes. En general, podemos, casi sin facer análisis, deducir que a riqueza está aliada ás malas artes. Pero, bueno, tampouco non podemos ser malos, podemos dar o beneficio da dúda. O que sí sabemos é que a persona que se enriqueceu, que é rica, que ten poder, que ten diñeiro, que ten propiedades, en primeiro lugar, nunca se conforma co que ten. Nunca. É dicir que un pobre, con traer comida para os seus nenos, e ter unha casiña, un teito, e ter roupa para non pasar frío, pois xa casi é feliz. O rico non é feliz con nada, porque ten medo, en primeiro lugar, a perder as súas propiedades. Non para de contratar empresas de seguridade para que non lle entren a roubar. Depois, cando ten medo dos ocupas, que lle venen a ocupar as súas propiedades, ten medo de os seus obreiros que lle piden aumento, ten medo do político de turno que aplique políticas que o van privar dunha parte ínfima do que ten, para vivir mellor socialmente, para que a xente, o envidioso das súas propiedades, o que non ten, o pobre, non lle veña a expropiar, non lle veña a roubar. Porque é evidente que aquel que non posee e que vive ao lado, que está establecido ao lado de un que o ten todo, está moi tentado a servirse onde hai a riqueza, onde hai as cousas. Ti non vas a roubar nun sitio onde non hai nada, vas a roubar onde hai. Entón, pois, como decíamos, síntense o rico prisioneiro, preso da súa ambición, preso do feito de que teña o que teña, canto máis ten, máis infeliz é, porque precisa de máis. Así vemos grandes empresas, grandes corporacións, grandes individuos que ten millóns, que poseen moitísimo, e que, por exemplo, cando ganaron nun ano, fixeron o balance, ganaron 200 millóns, po ano seguinte que fixeron 199,199 millóns, din que ten pérdidas. Así é que temos que conformarnos co que temos, é ser felices, para ser livres. A liberdade é incompatible co poder. Reflexionemos.